Ola, moi boas, gracias por estar aquí un día máis nesta programación de directos co PC cada día ás 3 da tarde no canle de Facebook de Que Pasa na Costa e despois no YouTube e máis no diario. Seguimos como cada martes e xoves nesta desescalada facendo a nosa rolda de alcaldes e alcaldesas da comarca, unha serie de entrevistas para ir vendo como os concellos poden ir axudando a toda a comarca a salir desta crise. Toca viaxarmos ata Cee, falar ca súa alcaldesa, socialista Margarita Lamela, que cumple casi un ano na alcaldía cun goberno en minoría. Hola, Margot, gracias por estar aquí. Hola, hola, ¿qué tal? Bueno, antes de nada, pregunta obligada, como levaches todo isto, como é levar tan pouco nunha alcaldía na fronte dun goberno e atoparse con esta situación tan tremendamente extraordinaria? Pois nada, con moito traballo, eu acudín diariamente á alcaldía, vin ao concello a traballar todos os días, claro, foi totalmente novo, non ven con manual de instruccións e temos que ir resolvendo según a marcha. Pero bueno, traballando día a día e logo tendo en conta os traballadores do Concello de Cee que estiveron aí ao 100%, aínda que estiveron algúns teletraballando por turnos, pero sempre estiveron, colleron o teléfono, atenderon a todas as reclamacións que foron causando ou que os veciños iban reclamando. De verdade, a verdade é unha experiencia nova, dura, pero bueno, apréndese moito. Viviche situacións tamén complicadas, supoño, vendo de primeira man as necesidades das familias máis vulnerables, seguro, non? Claro, eso que toca máis na fibra, non? Situacións extremas, situacións delicadas, de poucos recursos, situacións incluso xente maior, nenos que sí se felicitaban polos cumpranos, pero que en algunhas ocasións era tamén para animar. Había un sentimento de tristeza e tiñamos que facer algo para animar a xente, tanto os nenos como a xente maior e non tan maior, e con situacións delicadas, incluso durante esta situación hubo casos tamén, como non pode ser, por desgracia, de violencia de xénero, onde a policía local tuvo que tamén actuar. Hubo de todo. Cousas bonitas e cousas non tan bonitas. Un bo momento, en todo caso, para poñer en valor o traballo de protección civil, das forzas de seguridade, policía local, así como da sanidade pública galega, verdade? É que, claro, nos demos conta de que os servicios esenciais como a policía local, como a limpeza, como os traballadores da recollida do lixo, son básicos e que realmente importante e primordial son esos servicios e que estiveron aí en primeira línea, non? Xunto cos médicos, co servicio sanitario. Eu teño que agradecer á Policía Local, á Protección Civil, aos traballadores da limpieza viaria, de recollida de residuos, xunto cos restos dos traballadores no ámbito máis privado, tanto sea supermercados como farmacias, incluso as gestorías que tiveron que tamén que poñerse a traballar a fondo, pero destacar eso, que hai que valorar máis a esos traballadores, e como non, teño que agradecer moitísimo os traballadores do Concello de Cee. Falabas deses episodios de violencia de xénero que intentaremos afondar noutro momento, pero sí que esta cuarentena puxo, como levamos falando nos faladoiros feministas cada venres en QPC, está sendo un problema, non? Está aumentando esa situación, aumentou un pouco a problemática non só de violencia de xénero, sino tamén de malas relacións. Sí, de conflitos familiares, en donde dentro do Concello tivemos que facer algunha actuación bueno, incluso buscarlle vivenda para algunha persoa, non? Pero bueno, forma parte do estar pechados durante moito tempo na casa, con a situación económica delicada, unido a outro tipo de enfermedades, porque non solamente está o coronavirus, non? Existen outro tipo de enfermedades, dá lugar a este tipo de situacións. Entonces, dentro do Concello, tamén xa desde prácticamente
aos poucos días da declaración do estado de alarma, se puso en marcha o servicio de atención á soidade, non? Entonces, gracias, teño que agradecer pois a Impulso, ao seu apoio psicolóxico que estuvo facendo con determinados casos. Precisamente falas do Concello, da labor do Concello como administración máis cercana á veciñanza. Sentistes vos tamén en algún momento orfos de información sobre aquel momento, sobre os casos positivos, para levar labores de prevención, de limpeza, desinfección, ou considerades que a Lei de Protección de Datos debería estar por encima? Eu realmente, a diferencia de meus compañeiros que escoiten o resto de alcaldes, eu non me sentín así. Eu tiña unha comunicación directa ca xerente do Hospital Visa da Xunqueira, máis co director médico. A mí se me informaba prácticamente diariamente sobre a situación e había unha conexión directa por parte dos servicios sociais do Hospital de Cee ca asistenta social do Concello. Eu, evidentemente, non tenía nome donde había. Vale? De aí que había determinadas zonas en donde se reforzou o que foi a limpieza diaria, que non se centrou justamente ou no mellor na rúa en concreto diante desa casa, senón que abarcamos un ámbito superior máis amplio, quizáis para guardar esa intimidade ou para tratar de que non se sentira que aí unha persoa en concreto estaba aí enferma. Pero eu realmente me sentime informada, non con nomes e apelidos, pero si no resto. Bueno, imos xa ao lío. Un pouco estes días está vendo aí, xa está a cousa un pouco tensa a nivel municipal. A oposición está uniéndose estes días nun feito casi sin precedentes, ver a eses 4 partidos unidos, pedindo participar un pouco máis nas decisións relativas a pandemia e a esa comisión, conseguiron crear esa comisión de seguimento, pero esta semana volveron pedir un pleno por non telos informados sobre a compra dos materiais. Crees que o goberno está contando o suficiente co resto de grupos da oposición para tomar estas medidas? O goberno desde o primeiro día estuvo en contacto ca oposición. Estuvo en contacto por vía telefónica, por WhatsApp, por videoconferencia. Realizáronse comisións desde o 17 de abril, creo recordar. Un mes despois empezamos a facerse as comisións pertinentes, con sesión plenarias, e incluso se convocaron 2 comisións de traballo. Nunha comisión de traballo, justamente porque nunha comisión de traballo, o dixen xa públicamente, por parte dun portavoz chegou sin ler os informes correspondentes, por parte do outro díxome que se reservaba o voto para o pleno, cando era unha comisión de traballo non había nada que reservar. E na seguinte comisión, con relación que foi sobre o centro comercial de Cee, pois a conclusión que se chegou nesa comisión era que as propostas teñan que vir da alcaldía e que había que sometelas a votación. Eu non vin esa participación por parte da oposición de querer participar con propostas. Dende o BNG, o que presentou foi unha proposta xenérica, como fixeron a nivel comarcal, e realmente despois o luns pasado tivemos 4 comisións seguidas. Non vin realmente propostas en riba da mesa por parte da oposición, salvo decir que non a determinadas materias que realmente resulta sorprendente que dixeran que non, pero bueno, se é para bloquear o goberno, pois nada, que hai alternativas de solución. Ante un bloqueo tamén hai alternativas de solución. E o venres tivemos un pleno. En ese pleno podo dicir que en rogos e preguntas o portavoz do Partido Popular preguntou por Caneliñas, lugar onde vive, o do BNG por Canosa, lugar onde vive, e o Independientes por Cee creo que preguntou polo pintado dos bancos da Alameda. Non houve ni unha sola pregunta en relación ao COVID. E logo, posteriormente, convocan agora un pleno extraordinario. Bueno, é verdade que teñen un dereito a convocar un pleno extraordinario que vais a convocar, que se vais a celebrar para a semana que ven, que non hai ningún tipo de inconvinte, pero realmente a petición é estudio e debate. Non hai unha proposta en riba. Non sei o que van a votar, porque o estudio e debate non está suxeito a votación.
Entonces, bueno, e con respecto ás máquinas que din que teñen conocemento a través dos medios de comunicación, super sorprendida, e sorprendidísima deso. Primeiro, porque lle contestén por escrito que as fichas técnicas a todos os portavoces da oposición. Pero, ao mesmo tempo, o venres, nas propostas da alcaldía, iban as resolucións nas resolucións da alcaldía iba a compra de dicho material. En ese punto non fixeron intervención ninguna. Que pasa? Non leron as resolucións da alcaldía? E deixo aí a pregunta, e que a cada un que valore. Igualmente no pasado pleno non saiu adiante a proposta de traspasar as competencias en materia de urbanismo a APLU, a Axencia de Protección da Legalidade Urbanística. Por que non se accedeu? Pediron que houbera unha especie de comisión tamén, reunión na que o técnico de urbanismo lles explicase un pouco como era ese procedemento e por que non é mellor que ese servicio leven desde fora que dentro do Concello. Por que non se accedeu a esa reunión? Sí, mira, con relación a eso, vamos a ver, se explicou na comisión correspondente co motivo de solicitar ou de facer un convenio ca APLU, como están facendo a maioría dos concellos, e para levar unha parte que é a parte rústica e centrarse o técnico na parte urbana. Porque eu cando cheguei á alcaldía había máis de 700 expedientes sin resolver. Temos 33 licencias urbanísticas pedidas, a parte das comunicacións previas. Es dicir, está colapsada o que é a oficina técnica. Contratamos durante 6 meses a un arquitecto, bueno, saliu o procedimento, foi un arquitecta técnico, finalizou o contrato, pero non foi suficiente para poñer o día a oficina técnica. Entonces, o que se me plantexa por parte da oficina técnica era tratar de suscribir o convenio ca APLU para levar o tema da parte rústica e tratar de aliviar non, poder resolver o resto con maior rapidez. Leveino simplemente pola petición da oficina técnica nese sentido. Entón, na comisión correspondente non me dixeron en ningún momento de deixar o asunto sobre a mesa, foi na sesión plenaria, pero a petición de deixar un asunto sobre a mesa nunha sesión plenaria hai que justificar. Hai que justificalo en base á petición dun informe e en base a uns extremos sobre dito informe. É dicir, non se cumprían os requisitos legais correspondentes para deixar o asunto sobre a mesa. Pero, como dixen na comisión, ou no pleno, perdón, isto o que se vote en contra agora non significa que posteriormente, vale? Que poda levarse normalmente á comisión, que vaya o técnico correspondiente, se lle queren preguntar algún tipo de pregunta, vale? E a partir de aí, se a maioría decide suscribir o convenio, pois o levo novamente ao pleno. E se deciden que non, pois non. De todas formas, non pasa nada, se llo dixen no pleno. Non ten en sí ninguna transcendencia en canto vão a sacar de novo a plaza de arquitecto técnico e se cubrirá a plaza correspondente e reforzarei a oficina técnica. E non ten máis transcendencia que eso, que non pasa nada. Se é para bloquear o goberno, hai solucións alternativas. Falas de bloquear o goberno, desde fora, a verdad, parece que a legislatura está sendo máis tranquila do que preveíamos moitos, dados os números que hai de concelleiros. Crees sinceramente que despois do apoio que tivo o PP, cos orzamentos, con decisións importantes como as dedicacións, crees que están bloqueando, que se está obstaculizando a labor do goberno, sinceramente? Sí, están bloqueando a labor do goberno. O que o PP aprobara os presupostos, os orzamentos, o que aprobara as dedicacións exclusivas, hai que pensarlo sempre en clave política. Vamos a explicar onde. Mira, o modus operandi de Antonio Domínguez sempre é o mesmo. Antonio Domínguez aproba os presupostos non pensando en facilitar ao goberno facilitando ao goberno que é o seu traballo ou pensando en que sea o mellor para hacer. Cando aproba os presupostos está pensando sempre nunha moción de censura. Vale? E cando pensa nunha moción de censura, o digo porque se ten os presupostos ben feitos, aprobados, é moito mellor. Para que, unha vez que a cada alcaldía, xa o fixo no ano 2001, e os modus operandi sempre o mesmo. Así que non é de extrañar que aprobar os presupostos nin que aprobaran unha dedicación
non destraen. Non, o modus operandi sigue sendo o mesmo. A moción de censura, falas aí sempre da moción de censura, os edís da oposición levan dicindo semanas que non hai absolutamente nada diso, pero eso nos tampouco intentamos alimentar, e de feito eles o que din é que ti queres alimentar este debate artificial para desviar a atención do que eles consideran que é unha falta de diálogo. Non, deso nada. Estánse reunindo e reunirse para tratar o tema da moción de censura. Agora, que vayan a levar a cabo en pouco, dentro, en un breve prazo de tempo, que vai a ser despois do verano, tal, ou que ao final non acaden acordos, non o sei, pero que sí se estiveron. Eu non estou desviando ningún tipo de atención para nada. Saben que eu en todo momento e cando queiran estou disposta para o que sexa. E podo manifestar unha cousa, mira, con relación ao BNG, que é o que máis me sorprende, a relación que ten co goberno, coa alcaldía, foi sempre por escrito. Foi sempre por escrito. Es dicir, el sempre presenta escritos e máis. Presenta primeiro a nota de prensa, saindo na nota de prensa que xa o presentou no Concello, eu chego ao Concello, miro o rexistro de entrada, non está, e o presenta despois. Es dicir, a súa relación é sempre por escrito. Podían chamar, falar, dicirme, oi, hace falta isto, neste lugar. Non, non é. Non é, es dicir, o diálogo ten que partir de ambas partes. E se eu fago comisións, e chegamos ás comisións, e non se fala, se reserva para o pleno, e non hai un diálogo na propia comisión, ou cando fui a comisión que tuve presencial, donde lle expliquei todas as medidas do COVID, todas as que levábamos desde o inicio, ao finalizar a reunión, eu pregunteilles, tedes algunha proposta, queredes que cambie algo, sabedes de algunha persoa que necesita algo, van ben as cousas? Non temos nada que decir. E foi unha reunión presencial, En todo caso, xa costa creer que se poñan en común Ciudadanos, tal e como saliu do PP e Independientes por C, con todo o pasado que hai, como para meter tamén no mesmo saco o Bloque Nacionalista Galego, non? Eu fago unha lectura contraria. Eu creo que C se estás traballando ben, a xente está contenta, os veciños e as veciñas de C están contentos e o problema deles é que se está xestionando. Así como na legislatura pasada, que fala moito Ramón Vigo de que teño un goberno minoría, que teño que buscar unha estabilidade, sorprende, non? Sorprende que gobernou con 3, porque se marcharon 2 na súa legislatura, que ahora este dicindo que o goberno ten que ter unha maioría estable. Non sei, un sorpréndese as afirmacións que fan algúns. O que creo, sinceramente, é que se estás a traballar e o problema deles é que ven que a xente que está contenta. Bueno, veremos nas vindeiras datas que acontece alrededor diso. Nos seguimos en contacto e seguiremos o asunto de cheo. Imos para adiante, falamos en clave económica, que un pouco estas sesións son para falar de como os concellos poden axudar as pequenas empresas, os autónomos a salir adiante. Que medidas está tomando o Concello de Cee neste sentido? Vamos a ver, pois o Concello de Cesa, desde prácticamente cando se declarou o estado de alarma, pois se procedeu xa a suspensión do que foi as tasas de música, as tasas do deporte, as tasas de música, deporte, con respecto ao centro comercial, o arrendamento dos locais que son propiedade do Concello durante o tempo que estuveran pechados non teñen que pagar a renta correspondente. Despois, neste último pleno, adotouse unha medida que, con respecto á estación, tiñan que pagar un canon conxunto da parte un canon conxunto tanto da hostelería como a zona dos autobuses. O que se levou a ese pleno é diferenciar a zona da hostelería do resto para poder aplicarlle tamén a exención da parte do canon do bar. Vale? Eso sería outra das medidas. Con respecto ás terrazas, se vais acordar o que é a suspensión do pago das terrazas durante o ano 2020. Con respecto ao tema da basura, no trimestre desde a declaración do estado de alarma desde o 14 de marzo hasta o 11 de maio van estar exentos de pago todos aqueles negocios que estiveron cerrados.
con motivo desto. Despois o que se está levando a cabo é unha subpáxina a través da páxina web do Concello, en donde vai haber unha, dedicado ao comercio e outra dedicada a hostelería, albergues e restauración, para que se promocionen e se den a conocer e para ter un directorio. Desde esa subpáxina van a enlazar cas páxinas que teñan eles, vense a Instagram, Facebook ou a páxina web, como eles decidan. Por outra parte, tamén se van a hacer unha publicidade ou microespacios daqueles que consideren con un directorio, vale? Microespacios para dar a coñecemento o que é o comercio, a hostelería, a restauración, o que temos todo encima. Unha batería boa de medidas. José Manuel Pequeño, alcalde de Umbría, dicíanos outro día que, ainda que teñas informes contrarios de intervención, se pos 1 millón de euros en soldos en riba da mesa, a cousa mellora moito. Concordas con esta idea ou tamén a túa profesión de abogada meteche reparos para tomar decisións así tan rotundas? Eu creo que dentro da legalidade hai que buscar solucións. Creo que a legalidade non é unha cuestión matemática, vale? Hai que buscar solucións alternativas e que entren dentro desos parámetros. O que si está claro que hai un problema importante que é o tema das licitacións. Claro, se licitas creo que estando moitas que non comarca, incluso de Galicia. Habría que modificar legislativamente eso. Podemos hacer otra forma, contratos con menos de 1.000 euros, tratar de tratar e tamén sitios legais, pero tratar de contratar as próximas e poder de alguna maneira o comercio. É certo que as facilidades que ten Dumbría non son iguales que as de C. El pode hacer un plan de emprego, contratar a 60 persoas, eso non é posible en C. Nos temos que acudir a subvencións, onde xa temos concedidas polo PEL para 2 oficiales e 6 operarios. Tamén temos as da praias, que poderase contratar sobre 9 persoas a media xornada. Temos solicitadas as da PROL, 2, Risga 5, temos a de turismo concedida, temos tamén un socorrista solicitado, é dicir, que as contratacións van a ir un pouco por aí. Non podemos facer un plan de empleo como pode ter Dumbría. De todas maneiras, crees que a intervención e a secretaría porque era tamén unha das críticas que facía, solen axudar, solen a buscar solucións ou normalmente están para poñer pegas a todo? Eu non... A miña experiencia persoal desde C son colaborativas e tratan de buscar solucións. Ides tomar algunha medida en praias como Gures ou Canaliñas para manter distancias de seguridade e todas esas cousas que fan falta ahora de cara ao comezo do verán? Nós creo que temos unha sorte, non? Unha sorte de que xa estamos acostumados a un hábito. É dicir, nós non temos por costume pegarnos a nadie nunha praia, sempre nos separamos, xa desde pequenos. Entonces, eu creo que hai que esperar un pouco de tempo a ver como se vai desenrolando isto. Non creo que haya que adoptar unhas medidas extremas, porque xa temos esa costume. Salvo que de repente isto se masifique de turista, que esperemos que non, que este ano que non veñan tanto turista, para poder controlarlo mellor. Non creo que se sea necesario chegar a esos extremos. E sempre digo, aquí as mareas suben e baixan, hai vento de nordés, temos moitas complicacións, non é como no Mediterráneo ou nun río. Entonces, creo que hai que esperar. Eu confío na xente, creo que hai que darlle un marxen e creo que esos hábitos é que xa os temos nós. Que hai dos programas de conciliación? Vos tamén credes que os concellos necesitades un pouco máis de información por parte da Xunta ou por parte de outras administracións sobre como se poden desenvolver eses campamentos de verán ou esas actividades para favorecer a conciliación nas familias?
Entón, sí, completamente de acordo que é necesario que nos marquen unhas instruccións, nos temos solicitada unha subvención para a conciliación, estamos pendentes tamén de que nos den unhas instruccións para elo e tamén para organizar algún tipo de campamento no mes de xullo, pero estamos pendentes agora a ver se na terceira fase nos poden dar algunhas instruccións con relación a eso e poderse a poñer en marcha. De infraestructuras, o Concello de Muxía anunciaba esta semana que firmou un convenio coa Autoridade Portuaria conforme a mellora da estrada que vai desde Cea hasta Touriñán, posta en marcha dun lugar como o Faro Touriñán, unha demanda que ademais era veciñal dende hai tempo nos últimos anos, importante en materia turística. Crees que xa se pode, vos que xa firmastes o convenio hai tempo, crees que xa isto vai ser unha realidade, as obras van comenzar nestas semanas ou que os trámites burocráticos ainda van tardar hasta a final do verán ou final de ano? Vamos a ver, a verdade é que CE firmou o convenio en xaneiro, vale? Firmou o convenio e aprobouse no pleno no último venres do mes de xaneiro. Eu falara co presidente da Autoridade Portuaria, despois de falar con el, acelerou o que foi o trámite do convenio, mandouno a CE máis a Muxía, vale? Eu o levei xa no primeiro pleno, dada que corría a necesidade de que isto se iniciara pronto. Se se houbera firmado e enviado nesa data por parte dos dos concellos, pois o que me dicía o presidente da Autoridade Portuaria é que para xuño se preveía esa licitación, logo tivemos o problema do estado de alarma, pero evidentemente firmando Muxía agora en maio hai que sacar a licitación, son máis de 600.000 euros, hai que contar con un prazo, es dicir, son 3 meses máis ou menos e logo iniciar as obras. Entonces, o retraso hai que dicir, es dicir, non hai que enganar a xente. Es dicir, o retraso na firma do convenio en Muxía supuso un retraso na execución, no inicio da execución das obras porque hai que sacarlas a licitación. É así. Moi clara. Da autovía ata C ou ata Brens non che pregunto porque supoño que non terás nin idea. Pois evidentemente a autovía está aí. É un tema que tiñamos que traballar todos os alcaldes de novo e volver estamos ahora en proceso de eleccións. Esperemos a ver se é posible que isto cambie e que se tome en serio a autovía hasta C. Vamos esperando por eses 5 kilómetros xa hasta Vimianzo varios anos, non nos imaginamos cando pode ser realidade ata Brens. Outro tema fundamental para a vila de C, moitos profesionais sofren a tiranía dos domingos, que lle chaman, moitos comercios e pequenos negocios alrededor do mercadillo dominical. Hai algún tipo de acción formulada para modificalo, para cambialo, para intentar axudar de algún modo a todos eses comerciantes que teñen que abrir a casi 7 días a semana? Vamos a ver, tive unha reunión cos comerciantes, realmente que viñeron moitos, foron 2 reunións prácticamente seguidas, onde estiveron en cada unha delas sobre en torno a 50 representantes. Algúns manifestaban o seu desexo de cambialo de día, outros non, había opinións para todo. Eu comprometirme nesa reunión e que iba a falar cos representantes do mercadillo dominical, falen con algúns. O que me trasladan que o tema de cambiar de data si é para un sábado que eles non verían, non vendrían a eso, en que en todo caso me manifestaron moi claramente que se cambiábamos para o sábado, había outro concello limítrofe a C, que estaba interesado en cambiarlo para domingo e que eso nos iba a perxudicar. Entón, hai que estudiarlo moi a fondo e que isto non poda supoñer un perxuicio para a economía. Vale? Porque tamén hasta a hostelería, hai outros comercios que tamén venden moito o domingo como consecuencia do mercadillo, se move, según me comentaron os da hostelería, máis de 3.000 persoas que veñen a C un domingo, eso ten unha actividade económica e o que non podemos é permitir que a supresión do mercadillo do domingo para cambiarlo para o sábado supoña o seu traslado para outro municipio e que logo nos queixemos
dicindo que a economía trasladouse ou a venta a outro municipio nos quedemos sin esos recursos, non? E máis nesta situación. Máis temas, como vai o proxecto do paseo entre Cee e Corcubión? Xa hai un ano que enviastes o proxecto a Costas e seguimos sin coñecer nada. O proxecto está en Costas, estáse facendo o que é a valoración do tema dos terreos. O estado de alarma paralizou todo, ora teño que volver a hablar co alcalde de Corcubión para retomar de novo o asunto e axilizarlo. Está claro que se non se chega a acordo cos propietarios hai que ir a un procedimento de expropiación. Como mañán vão a ter unha reunión tamén ca presidenta de Augas de Galicia para tratar o tema da expropiación dunha finca para facer a nova depuradora de Cee. Entonces, hai que iniciar os expedientes correspondientes. O sea, non se chega a acordos aí no paseo de Corcubión cos propietarios, ainda non se chegou a ningún acordo. Non creo que sexa fácil chegar a un acordo cando hai varios heredeiros, cando os titulares son varios heredeiros e teñen que firmar todos. É dicir, non creo que sexa fácil, hai que intentalo, por suposto, pero non creo que sexa fácil poñer a todos os heredeiros de acordo para firmar o documento e chegar a un acordo. Entón, neses casos tampouco pasa nada. Se inician os expedientes de expropiación, se depositan os cartos, os teñen a súa disposición e se continúa co trámite. O que está claro é que non se pode paralizar un proxecto pola falta dun acordo, non? Cando é moi importante. Se non, nunca chegamos a nada e pasa o tempo. Pasa o tempo si tan difícil, apenas 100 ou 200 metros de unión entre Cee e Corcubión. Non che digo nada desa idea que levan dicíndonos o alcalde de Umbría e de Carnota de unir o Monte Pindo ca Fervenza do Ézaro e chegar a Caneliñas, non? Deso xa... Pois eso sempre o tiven en mente. Claro, o levaba no programa e realmente, como di pequeno, pensando que hai que pensar. Eu penso todos os días, a mí me pasa como el, creo que pensar é moi importante. Penso todos os días, creo que eso sería moi importante para toda a comarca, non só para toda a comarca, o que é Carnota, Dumbría en Cee, a Fetos Turismo, creo que temos unha das paisaxes máis impresionantes que pode ter toda Galicia. Xa non digo da comarca, de toda Galicia. Pois toca vos poñervos a redactar aí os proxectos. Moitas gracias, Margot, por estar aquí nos directos de QPC. Gracias a vos.